A idea é poder dispoñer dun centro de día en horario de mañán e parte da tarde hasta esas horas nas que poderían disfrutar todos os veciños e veciñas das actividades propias dos centros socioculturais. Por tanto, esa rendabilidade social creemos que é moi importante porque se trataría de facer actividades xa dirixidas por profesionais da xerontoloxía, por profesionais de un centro de día propiamente dito. Estamos falando de personas válidas.